O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, participou na cidade das TIC da Coruña no acto de presentación dos primeiros avances do que será o maior estudio audiovisual virtual de España. No acto estivo acompañado da secretaria de Estado de Telecomunicacións e Infraestructuras Dixitais, María González Veracruz, así como de outras autoridades, entre as que se atopaban tamén o delegado do Goberno en Galicia, José Miñones, ou o presidente do Clúster Audiovisual Galego, Jorge Álgora. Na súa intervención, González Formoso asegurou que este estudio virtual será o primeiro gran proxecto audiovisual que se fará realidade na cidade das TIC a principios de 2024. Un plato único en España, donde podremos recrear pois dende estar no deserto do Gobi ou estar no Polo Norte ou estar na Quinta Avenida de Nova York, aquí, sen movernos da Coruña, dándolle esa oportunidade a ese clúster do audiovisual que foi, en realidade, o que empuxou por este proxecto e nós temos simplemente orgullo de haber cumprido con a parte da sociedade civil que é o clúster audiovisual, que quere ferramentas para crecer, que quere ferramentas para crear emprego e para poder facer avanzar este país. Simplemente cumprimos coa nosa obriga, tanto o Concello como a Deputación e, por suposto, o Goberno de España, e francamente orgullosos de que podamos demostrar que a colaboración rinde, que a colaboración dá frutos tan importantes como este espazo audiovisual. O proxecto, que será de nova construcción na cidade das TIC, na Coruña, terá unha superficie de aproximadamente 1.600 metros cadrados. Permitirá crear contidos inmersivos para producións de ficción, realidade virtual e aumentada, que son de aplicación no campo cinematográfico, televisivo, publicitario ou dos videoxogos. A actuación contará cun investimento de case 8 millóns de euros, dos que 5 millóns estarán financiados a través dos fondos do Plan de Recuperación do Goberno de España e ao redor de 3 millóns con fondos propios da Deputación da Coruña.